por vir. En primeiro lugar, quero agradecer ao Museo do Humor, encarnado aquí na figura de Almudena, que nos prestase o mellor sitio para facer unha exposición de humor gráfico, non? En segundo lugar, ao Estudio Costa, que fixeron, a mí me parece unha maneira de presentar as nosas tiras estupenda, porque además, claro, imita a rotativa, parece que todo está aí mesturado de maneira perfecta. Os quero felicitar, como xa fixemos de maneira privada estes días, e penso que quedou preciosa, non? Moitas gracias ao Concello, tamén encarnado na figura do señor alcalde. Bueno, estes días, claro, eu me paso como a David, non? Tes aí xa saltan moitos recordos, porque son 25 anos facendo o que eu penso que é un pequeno milagre cada día, non? Porque, claro, eu que tamén son escritor, te posso escribir un texto, te posso escribir unha novela, non? Bueno, si te bloqueaches polo que sea, non che sale algo, non pasa nada. A deixas dormir e a retomas os 4 días e dis, pues mira, hoxe parece que vou máis solto e me salen as palabras moito máis fácil, non? Eso no noso oficio, no xornal, é imposible. Tes o horario da rotativa, encima, tes que coller a actualidade, que cada vez é máis efímera, ademais. Estás facendo mellor unha tira ás 5 da tarde, que é bella ás 7, non? Tes o mellor que temos moitas veces que deixar o traballo e facer sobre algo que é moito máis urxente e máis importante, non? Como digo, tes que facer un pequeno milagre cada día, non? David comentaba, e é certo, non? Que cando empezábamos, tiñamos unha vertixe tremenda, non? Dicías, bueno, ao principio creo que facíamos unha cousa semanal, e eso, claro, che dá, sabes? Tes uns días para tal, salíamos os domingos, me parece, non? Pero claro, no momento en que xa pois nos encomendaron a misión de facer unha viñeta diaria, pois ao principio collemos o vértigo, un poquinho de medo, que, bueno, que despois a base pois, de meterlle oficio, non? E, oi, que a experiencia, pois mal que ven, as cousas van salindo e intentas facelo cada día mellor, non? Aproveito que falo daquela sección do Correo Galego para mandarlle unha aperta de agradecemento fonda ao que foi o director no Correo Galego, Xosé Manuel Reinoa, non? Despois pasamos á voz, aí tivemos varios directores. David recordaba moi ben a figura de Vieito, por exemplo, que foi o que nos incorporamos á plantilla da voz, non? E tamén decía moi ben o que se estima o noso traballo na voz, non? Porque, claro, nós o que realmente facemos é xornalismo, e Xosé Luis Videla estima o noso traballo como unha maneira de facer xornalismo, que é o que, se faz un humor intemporal, non é editorialismo gráfico, que é o que facemos nós, é dicir, tratar a actualidade ao noso xeito. O redactor faino coa palabra, conta o que sucede algo e o redactor o conta con palabras. Si ese texto vai acompañado dunha fotografía do compañeiro reporteiro gráfico, pois tamén a súa maneira conta o que sucedeu, non? O fotografista fai igual cun gráfico, non? E nós tamén facemos xornalismo a nosa maneira. Collemos a actualidade, a pasamos polo filtro do debuxo, polo filtro do humor, e a presentamos facendo xornalismo, non? Por eso, eu tamén quero mandar desde aquí un fondo agradecemento a Xosé Luis, que nese sentido pois, conta con o noso traballo como que máis, non? E para rematar, claro, a figura de Siro é indesliga, non se pode desligar da nosa trayectoria, non? Eu recordo, debeu ser a principios dos 90, froito además da súa xenerosidade, non? Dixo, por que o periódico non me reserva aquí un sitiño, era na página de Pasatempos, un sitio destinado a buscar novos valores do humor gráfico, rapaces jóvenes que empecen, e veña, que vayan traendo cousas a ver se atopamos algo por aquí, non? E David Zamaseu, por separado, que non nos conocíamos, pois levamos as nosas primeiras cousas, non? Recordo vos de levarlle, claro, tembloroso, non? Aí esas pequenas cousiñas que facías e tal, e recordo que te recibía con grande afabilidade, como é él, e con gran xenerosidade.
Entón, che iba dicindo, bueno, mira, esta está ben, pero eu penso que se podería corregir así. Porque outra cousa que nos lle debemos dunha maneira total é o seu magisterio. O magisterio, primeiro que exerceu, cando nos víamos as súas viñetas no xornal, xa ibas aprendendo o oficio, ibas aprendendo as claves. Isto é un oficio como outro calquera, así, artístico, chámalo que quieras, pero é un oficio que se aprende. Se un é millor, a medida que a súa trayectoria vai avanzando, é porque é un oficio que o vas aprendendo, non che ven por ciencia infusa. E entón recordo eso, que non só o magisterio que che proporcionaba ver o seu traballo, sino depois cando te relacionabas con ele, cando nos fixemos amigos, pois claro, ele continuamente, deberíades intentar facer isto. Entón, cando aquela sección, na que eu de maneira individual e David a súa, levábamos os traballos, cando aquela sección desapareceu, a nosa amistade continuou, non? E eu recordo que dicía, sí, a mí isto me gusta, non? Isto de facer humor e tal, eu sempre o facía xa na literatura, eu sigo facendo, non? O humor é un rasgo ao que non me podo sustraer, non? Pero me gustaba tamén o grafismo, non? E entón, eu dicía, claro, pero eu dibuixar, pois así, daquela maneira, non? Facendo un esforzo grande, pero claro, moitas veces o que eu imagino e que me gustaría plasmar, non o podo facer, non podo facer unha caricatura, non? E entón el tuvo a feliz idea de decir, pero se hai un rapaz que é caricaturista, que é dibuixante, por que non facedes unha sociedade? E hasta agora, non? Entón, recordo cariñoso, así, non? E, bueno, non me vou enrollar máis, porque se voto 25 anos, xa podemos aproveitar e facer a exposición dos 50 anos, quedamos todos aquí. Entón, nada, agradecer a vosa presencia e, bueno, espero que vos guste a exposición. Moitas gracias. A verdade é que nos juntamos hoxe aquí en Fene e a verdade que os que temos que estar agradecidos somos, desde logo, nosotros, tanto o Museo do Humor como o Concello de Fene, por elegir precisamente estas instalacións co vosso 25 cumpleaños, vamos a chamar aquí, con a de plata e nada, e desde logo, bueno, pues, a ver, sodes colaboradores deste museo de sempre e sabedes que esta é a vosa casa, por eso agradecemos desde xa doble portarse a vosa casa precisamente para traernos un montaxe que a verdad, pois, aparte de ser bonito, original, pois, semellando como vosotros decíades, esa rotativa, pois, é todo un luxo, e esperemos que a xente o poida apreciar e o poida vir. A exposición vai ser bastante longa e esperemos que teña o éxito, que eu estou seguro que sí, que debe de ter, porque, bueno, o vosso talento non hai máis que ver. Pero tamén é importante que falábamos precisamente do correo gallego, mas da Voz de Galicia, porque a verdad, se hai un profesor e non hai un profesor, mal está a cosa. Entón, tamén, desde logo, para o humor gráfico que facedes vosotros, pois, lógicamente, supoño que o agobio dese traballo de todos os días de ter que cumprir unha viñeta para estar aí, estar pendiente da rotativa que hai que ter que entregar e tal, pois é un pouco estresante, pero que seguramente o vou facer e o oficio que xa tedes adquirido durante 25 anos, non creo que hoxe en día sexa moi difícil para vos, porque supoño que como vos profesionales sodes, sempre vos marcaredes novos retos e, bueno, desde logo, é interesante ter un medio de comunicación que se interese precisamente no vosso traballo e que vos dé precisamente a oportunidade de divulgalo ao público. Eu non teño nada máis que decir, simplemente, bueno, pues daros as gracias en nome de todo a corporación do Concello de Fene e que, bueno, cando sexamos 50, aquí estaremos todos. E esperemos que volvades a elegir a sala de exposición do Museo do Humor de Fene para ese 50 aniversario. Moitas gracias e estades na vosa casa. Bueno, pois nada, convidarvos a que visitedes a exposición. Nos agora vos a chegar na mesa para o libro de honra do museo para que nos firmen David e Carlos e tamén poidades
comprobar en directo se eu vou facer aquí co lápiz ou co rotulador, mellor. Nada, podedes pasar.